Ola a todos, son Adrián Salgado Nes Pereira e fareivos unha recensión deste libriño. Ollos de auga é o título da primeira novela negra do escritor vigués Domingo Villar. Despois desta obra, continuou coa triloxía Coa praia dos afogados e O último barco. A novela recomendoumo a mestra de lingua, xa que me gusta moito o xénero policial e de misterio. Está narrada en terceira persoa, cun estilo indirecto no que dialogan as personaxes principais. A trama desenvólvese na ría de Vigo e o primeiro caso inspector da Policía Nacional, Leo Caldas, un home solitario e reflexivo que gusta do bo viño e a boa gastronomía, e que xunto ao seu novo compañeiro, o zaragozano Rafael Estévez, máis impulsivo e agresivo, terá que resolver o crime do novo e atractivo saxofonista, Lois Reigosa, que apareceu asasinado cruelmente, amordazado, espido e coas mans amarradas ao cabeceiro do seu leito, nun dúplex alugado na torre da illa de Toralla. O finado tocaba polas tardes cun grupo de jazz e frecuentaba o pub idílico, de ambiente homosexual, ademais de dar clases no conservatorio. Carecía de amigos coñecidos e, a razón do título do libro, sabémola cando o forense Guzmán Barrio describe os seus ollos azuis irreais como se fosen de auga e amosaban o sufrimento cruel ao cal foi sometido ata a súa morte indigna. O corpo sen vida do músico atopou na limpiadora e ao deixar as súas pegadas nunha copa de xenebra estragou outras que poderían ser do asasino. O primeiro dato que me impresionou foi cando descubriron que inxectaron formol no pene do cadáver. Esta sustancia, da que non se leva un control estrito nos lugares onde se emprega, pudendo estar ao alcance de calquera traballador, utilífase normalmente como conservante tras diluirse en auga. Do feito de que o inxectaran, resultando tóxica e mortal, concluíron que o asasino debía ter coñecementos médicos moi precisos. O formol distribúeo a empresa Río Farma, do Porriño, a cal ten entre os seus clientes a Fundación Zuriaga. Tras ter diversos sospeitosos e crendo que se trata dun crime pasional feito por un home, as pistas levan aos investigadores a sospeitar de Dimas Zuriaga, un afamado doutor propietario da fundación, o cal puido asasinalo tras manter unha relación sentimental secreta co finado. Interrogan ao picadiscos do pub idílico, que coñecía a Olliños, como así lle chamaba, e aparece ao día seguinte asasinado no seu apartamento cun tiro na caluga. No seu ordenador atopan fotografías do saxofonista co doutor Zuriaga e pescudan que o estaba chantaxeando coa ameaza de difundilas. Todas as probas o sinalan como o asasino, un crime pasional feito por un cirurxián ante o medo de que a súa dobre vida saíra á luz. Mais había algo que intrigaba a Leo Caldas, unha chamada que recibira no programa da radio no que colabora Patrulla nas Ondas, onde un ointe dixera: "Benvida sexa a dor se é a causa do arrepentimento", non cadrando que un criminal fose deixando pistas tontas e voluntariamente. Deronse conta de que erraban algo. O final non é tan evidente como parece e deberán reconducirse ata dar cos motivos e ao autor do asasinato. Esta novela policíaca encantoume. É moi doada de ler, e chamoume a atención que antes de cada capítulo ven a definición dunha palabra, que logo aparece nel e que podería case resumilo, polo que acentúa a intriga e a curiosidade. O programa Patrulla nas Ondas tamén dá moito xogo e dá pé a moitas situacións divertidas, ademais de que me rín moito co zaragozano Estévez, pois non acaba de entender as costumes galegas. Como responderon a pregunta con outra: "Paréceme un libro fantástico e xa teño gañas de continuar coa triloxía". Ata a próxima, amigos!